hoxe non só celebramos un concurso morfolóxico de cans, que tamén, lóxicamente, senón que vamos a apreciar un pouco e a vislumbrar o que é un símbolo do noso patrimonio, tanto cultural como animal, que é o noso can de palleiro. Guardián incansable das nosas casas, é un animal, un pastor, é un amigo, é unha parte máis da nosa familia. Cans eran bastante bons, viñeron cosas interesantes dos pequenos e dos grandes, pois, que se presentaron tamén eran moi bons, aparte os que levaron os premios, pois, xa tiramos sempre ao marelo. O marelo é o que máis predomina hasta ahora. Un can de colleite ten que ser un can fiel, un can pastor, un can da casa, entón, pois, valórase iso, que sea dócil, pero ao mesmo tempo que teña carácter. O meu can de pallete ten que ser un can forte, un can tipo lupoide. Levamos desde 2001, 2002, vai aumentando, vai facendo cousas, hai monográficos todos os anos, hai varios, a xente acude, e ben, a xente gusta o can, fixo ben e creo que cada vez máis mellorando e seguimos nunha línea, creo que bastante boa. É importante que cada ano veñan máis cans, porque se a xente participa, pois o can vai en auge. Os monográficos dan a conocer moita raza.